Cando se cumpren 3 anos dende a súa chegada á alcaldía, Ángel Moldés fai balance da xestión do seu goberno no Concello de Poio. Segundo o rexedor, actualmente xa executaron máis do 90% do seu programa electoral. Creo que desde o primeiro día fixemos que, en este caso, como un goberno único, cohesionado e con un proxecto moi claro. Entendo que Poio vive unha transformación que é innegable, decir, esta transformación tampouco é froito da casualidade. Creo que estamos falando e responde a un modelo de concello que tuvemos moi claro. Creo que somos un concello cada vez máis dinámico, con máis oportunidades, e creo que se mellorou moitísimo os servicios deste concello. No epígrafe dos investimentos, Moldés asegurou que o concello ten executadas ou en marcha actuacións cun valor próximo aos 70 millóns de euros, grazas ás achegas doutras administracións. Destacou proxectos como a transformación da PO 308 entre a Barca e o Casal de Ferreiros, os investimentos asociados ao novo contrato da auga, os tanques de tormentas da Seca e Saíñas ou o futuro polígono industrial de Fraga Moreira. Nada do que está acontecendo en Poio é unha casualidade, as cousas non saen por casualidade. Creo que as claves son a estabilidade institucional, un único goberno, un único alcalde, un único presuposto. Creo que se xera confianza, creo que hai ambición por ofrecer o mellor á veciñanza e, sobre todo, creo que temos un proxecto claro. Un movimento que, segundo o alcalde, repercute tamén a hora de facer de Poio un lugar máis atractivo para vivir, traballar, emprender e investir. Ademais, Moldés comprometeuse a manter a mesma folla de ruta de cara ao final de mandato. Despois de 3 anos, creo que Poio avanza con paso firme. Temos máis proxectos, máis investimentos, máis actividade económica, máis emprego e máis oportunidades. Somos un goberno ambicioso e inconformista e seguimos traballando en executar proxectos. Nós temos claro unha cousa, é dicir, a nós non nos preocupa que falte un ano para as eleccións. A nós nos preocupa que as actuacións que se fagan sexan de calidade e sexan estratégicas. O incremento dos recursos destinados aos servizos sociais, a posta en marcha da unidade de atención temperá, o aumento das axudas á conciliación familiar, os programas de formación para persoas desempregadas e as medidas de apoio aos sectores produtivos do municipio son outras das intervencións que salientou o alcalde de Poio.